Hello everybody! Welcome to our high school, CPI A Picota. O CPI A Picota encontrase situado no concello de Mazaricos, na provincia da Coruña, nunha comarca maioritariamente de actividade gandeira. Dende hai anos vimos desenvolvendo unha actividade innovadora que este ano ampliamos cun conxunto de plans e programas. O Proxecta, o Plan Innova, dentro das modalidades Convívete e Iguálate. En total, máis de 7 programas, especialmente o de Programa de Excelencia que agora presentamos. Nos últimos anos realizamos algúns proxectos singulares como a posta en valor do patrimonio local, concretamente a través da reconstrución dun muiño que fixemos nas propias instalacións do centro xunto co profesorado do Departamento de Plástica e que tuvo unha gran repercusión no seu momento. Tamén traballamos o mundo do cine a través da reconstrución dun antigo cinematógrafo. Levamos o Premio Galicóns á Innovación Educativa co Banco de Xoguetes Coeducativos no ano 2019 e neste actual curso o Fitofaladoiro recuperou a flora autóctona de Mazaricos. A idea no noso proxecto, costumes e tradicións nos países de fala inglesa, non só se basea no desenrolo da competencia lingüística e plurilingüe, senón tamén no desenvolvemento da competencia social, xa que para o noso centro, tendo en conta a recente afluencia de alumnado procedente de outras culturas, é fundamental fomentar a inclusión e a integración de todo o alumnado. Por iso, atopamos na lingua inglesa a idea perfecta para unificar a todos os nosos estudantes baixo unha mesma lingua. Apples to welcome the school year. Guy Fawkes Night. Para a segunda actividade do noso proxecto centrámonos na tradición británica. Thanksgiving. A terceira festividade foi a celebración estadounidense de Acción de Gracias. Christmas and Boxing Day. E para rematar o trimestre chegamos a Navidade, festividade común en moitas culturas e tradicións. Martin Luther King Day, unha das figuras máis representativas na loita polos dereitos civiles para a comunidade afroamericana en Estados Unidos. Mardi Gras. E chegou o carnaval a Estados Unidos con Mardi Gras, especialmente a Nova Orleans. Anzac Day. Conmemora os soldados que serviron e faleceron nas guerras. St. Patrick's Day, Día Nacional de Irlanda. We hope you enjoy our presentation!